E despois de despedir a Ultrella, continuamos con máis actuacións nestas xornadas de folclore. E para isto recibimos xa en este escenario a Javi Magariños, un dos directivos dese Centro Cultural Pontevella. Un forte aplauso para él. Bueno, Javi, boas noites. Moi boas noites. Falábamos sempre cos grupos, cos agrupacións que son de Santiago, como se sinten a estar nesta Praza Quintana, vos que sodes de Teo, primos irmáns, non? Pois sí, veciños de aquí do lado, a verdade unha satisfacción moi grande poder volver a estar aquí outro ano. E, bueno, darlle de novo as gracias a Brincadeira por invitarnos e darnos esta oportunidade por bailar aquí. E a verdade que encantados co público, esperemos que vos gustase. E, bueno, vamos a acabar ahora a nosa última parte. E de que xeito ides a rematar estas xornadas de folclore aquí nesta Praza da Quintana, Pontevella? Bueno, pois primeiro vamos a bailar unha garrada, unha polca, que foi recollida en Río Cereixa. E despois vamos a bailar unha jota e unha muñeira que foi recollida na zona dos Ancares, en Lugo. Pois Javi, moitísimas grazas e un forte aplauso para ele. Graciñas, Javi. Carolina. Un forte aplauso para Javi Magariños e un forte aplauso para este Centro Cultural Pontevella.